A Concellería de Cultura da Pobra aproveita a celebración do Día Internacional do Libro para seguir fomentando a lectura a través de actividades lúdicas. Dende a Concellería de Cultura queremos fomentar a lectura con estas actividades. Creemos que é moi importante dentro de un entorno dinámico e con un enfoque sociocultural. Pensamos que o libro é unha ferramenta moi necesaria, cada vez máis, onde nos permite, ademais, tanto os nenos como os adultos, facer unha viaxe ca nosa imaginación, non? E traballa moitas maneiras en nós, nos nenos, a imaginación, a creatividade. Entón, creemos que é unha maneira de acercar o libro aos máis pequenos. O primeiro dos contacontos será o día 22 na Biblioteca Vitoriano García Martí a cargo de Leo Leíño, que achegará aos máis pequenos o espectáculo A Velas Ainas. En concreto vai a ser o día 22 de abril ás 6 da tarde e estará a cargo de Leo Leíño, que é unha maga que nos vai a presentar pois eso con un espectáculo con moito humor e un espectáculo de ilusionismo, pois vai a facer un percorrido por varias tradicións que temos en Galicia, non? A Santa Compaña, a lenda do apóstolo. O día 24 tocaralle a quenda Charopita, quen escenificará o relato O meu bisavó de Valle Inclán para nenos máis maiores a partir de 8 anos. Van a ser unha serie de relatos diferentes, pero o libro protagonista é O meu bisavó, que é un relato breve escrito por Valle Inclán, e nada, destacar que a edición que vamos a utilizar é unha traducción que se fixo ao galego por parte do Concello e que as ilustracións son realizadas por Heitor Picallo, as ilustracións dese libro, e que dan moito corpo a toda a historia. Ambas as súas sesións serán de balde, non hai límite de aforo, aínda que se recomenda o uso da máscara.